Nunha recente xuntanza celebrada entre os patróns maiores e os biólogos das confrarías integradas na Asociación Rañeiros da Ría, veñen de aprobar o primeiro borrador para a xestión dos bancos de libre marisqueo en Arousa. Tivemos unha reunión a semana pasada entre biólogos e patróns maiores, na cal fixamos un borrador para o tema das gestións do libre marisqueo, en cal engloba todas as cofradías que poidan vir traballar, a parte das 6 que estamos facendo plan de gestión. No borrador se sale tema de traballos, días de traballo, limpezas, arados, todo o traballo que se fai talmente como se fora nunha cofradía. Pola súa banda, os positos de Vilaxoán e Carril traballan nunha proposta específica para os lombos do Ulla, mentres que Ribeira, Aguiño e Palmeira farán o propio en relación aos bancos máis próximos á boca da ría. Eles comunicaron que iban a presentar tamén un plan de gestión sobre unhas zonas do libre marisqueo, non entre todas. Chamáronos, a min, por exemplo, Villanueva de Carril, chamónos por se queríamos entrar na gestión dos lombos do Ulla solo, que eles iban a presentar un plan entre Carril e Villajuán, iban a presentar un plan e díxonos que se queríamos entrar. Que a min os socios nunha reunión planteamos entrar na gestora polo motivo de que engloba a todo e non queremos só limitarnos a unha zona, queríamos, porque nunca se sabe o que pode pasar nun inverno, poder optar a outras zonas. E despois Ribeira, Aguiño máis Palmeira tamén nos chamaron aos da Arousa Norte para dicirnos que nunha reunión que tamén iban a presentar unha gestión sobre as zonas de Castiñeiras, Sálvora e todas as que son outras zonas, que iban a plantear eso tamén a Consellería, e pois a Consellería será a que teña que decidir que plan vai coller. Será a Consellería do Mar a encargada de avaliar as distintas propostas e aprobar o plan máis axeitado, sempre cando mellore as condicións actuais do plan vixente ata fin de ano, elaborado pola propia Administración.